Boas, benvidos a Pecho 3, o podcast dos obradoiristas máis optimistas. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird? Yeah. Jugamos dos, contigo de cuatro. Dale, Púmprelo contigo de adentro. cuatro. No, Buscarán a dos Púmprelo no, adentro. no porque pueden cambiar. No porque pueden No cambiar. que cambia. Pero sí hacemos pecho 3. Pero sí pecho 3, contigo de 3. David, Simón, que tal, como estades? ¿Qué pasa? Genial. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Vexo vos distintos. Sobre todo a Simón, Me gustó, como sempre, máis ou menos. Non sei que falades. Acreditamos que é o teu look habitual. Sí, claro. Deportista total. Máis ou menos, sí, non? Sí. Estamos un pouco no noso rol. Tú deportista, David classic. E ti moderno. E eu moderno, sí. Claramente o máis risky move de sempre. Sí. Pois, nada, hoxe xa avisáramos a semana pasada que estábamos que iban a haber novidades. Sorpresa. Se venían cositas, E a sorpresa foi que o Obra perdeu. Primeira sorpresa. Está deixando de ser sorpresa, E a segunda sorpresa é que por segunda vez na nosa historia saímos De casa. De casa. Excursión, De casa hoxe. e do estudio, así que nada, estamos en Onde Óptica. estamos? Estamos en Ópticas Tábora. Tábora. Sí, aquí ao lado do Maicar. Para os máis conocedores. Abre un Sí. pouco máis tarde que Pecho Michael, pero bueno. Sí, máis ou menos. E cerra un pouco antes do que abre. E nada, darlle as gracias a Cristina porque estamos aquí moi ben, a Nun verdade. local que a Nun verdade que está chulísimo. Wow. Y Con un atrezo increíble. creo que non nos vamos a acostumbrar a gravar fora de aquí porque con esta iluminación e verdad que estos sí, decorados. A verdade é que é bastante máis amplio que a nosa habitación. E nada, aquí reafirmando un pouco o noso Comercio compromiso. local. Efectivamente, compromiso co comercio local. Empezáramos así e mira, Vamos a acabar dando bonos de... bonos da Xunta non, En vez de bonos Compostela, bonos de bonos, pecho bonos 3. pecho 3. Sí, señor. Bueno, Compostela Berta. Eso non lo había. En Vila García chamábase Vila García Berta. Era por Claro, aquí eso que... Aquí era... Sí, era Compostela Verde. Era Compostela Verde. Sí, chamabas así. Hostia. Claro, claro. Bueno, pues nada, despois faremos unha enquisa sobre ver que gafas vos gustaron máis, obviamente, sin contar modelo. Vai haber 3 votacións, non? Sí, ¿no? O Eléctrico, eléctrico, rajadoiro e as mellores gafas. Obviamente Entre vou estas gañar tres eu. dices, ¿no? ¿Qué? Entre estas tres. Gana Barrueta en todas. O sea, ¿crees que podemos darlle a Barruete que faga un sorteo nun TikTok das gafas? Non sei se sortea. É que creo que eso intenta ter segundo salario, no, Claro. no sortear. Entonces, nada. Bueno, e o que falábamos da outra sorpresa, que, como dice Simón, xa non é tanta sorpresa, é a nova derrota do Obra, que parece que nos mete a todos en un mood un pouco depresivo de luns, A ver. non nublado, Eu estive mal hoxe, A ver, sí que foi sorpresa. Sí. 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 Para min sí. Ostras. A verdad que sí, un pouco sí. Bueno, partido con Cantabria, que a priori estaba chamado a ser ese cambio de dinámica despois da derrota de 20 contra Menorca, un equipo que viñen tamén entre algodóns, De perder de 30 por casi aí, non? 30 en Con casa Zamora. con Zamora, Xogaron con 9 xogadores, coa baixa de Alderete, dous xogadores que sí, bueno, con plantilla de 10, pero dos caras xogaron 9, que Carlos Taboada non xogou, e dous xogadores que chegaron esa mesma semana a golpe de xoves. Entonces, parecía que era o rival perfecto para pagar os platos rotos e rompeu máis cubertería. 82-87. E non sei como vistes vos o partido, aparte de ensar. Como vimos o partido. Como vimos o partido. A Sobre verdade é todo que de eu estaba... O sea, a primeira parte, bueno, vale, o esperado, un pouco, non? Fúmonos de 8, volveron, tal... Eso sí que foi un pouco inesperado. Pero eu a segunda parte estive atónito. Toda a segunda parte. Eu non daba crédito que estaba pasando. Non sinceramente. acreditabas. Non acreditei. Non O sea, pasei de acreditar moitísimo a directamente non acreditar na segunda parte. Eu, o sea, non sei que pasa. Bueno, sí sabemos que pasa, que foi un 4 de 20 en triples e volvemos a perder o rebote. Eles meten 12, creo, ¿no? Sí. Estamos, bueno, pues un pouco que distinto, ¿no? Esa primeira parte quizás
pouco máis ou menos esperada, entre comiñas, ¿no? Porque eles coa rotación moi acortada no exterior, é dicir, porque chegaron por fora xo con Powell, con Germán Martínez e despois cos dous recén chegados, ¿no? Sí. Chegaron con Pablo Hernández, que trampeou un pouco 3, e con Don Con Yasel Pérez. Xogou eso, ao final. Chegou, baixou do avión, deu espectáculo cunha boina Ah, e en dixo, serio? bueno, pues vamos a jugar. De feito, acreditou o que nos dixéramos que iba a pasar. Sí. Sí, adiantámonos, segundo Nostradamus desta temporada. Parecemos os Simpson, Como Pecho 3 predijo. Na temporada 30, buah, ya lo dijo Pecho 3 na temporada 3, Pero sí, 30 puntazos que se meteu, chegou, además con dous momentos estelares, ¿no? Primeiro triple con step back e beixiños a... Beixiños. Beixiños. a grada, que nos quedamos un pouco de onde ven este tipo, e despois pechado non sei se foi no punto 30 ou prácticamente, cando cerra o partido, e nos fai aí unha especie de moonwalk, un baile ao Michael Jackson. Sí. Flipas, No, Sí, un limpas fallo de meter as rodillas de Ah, é verdad. levantar as Limpas a puntas. zapatilla e logo fai así, en plan. Sí, de meter as rodillas e ponse sobre as puntas. Eu tería lesionado, É complicado sí, eso. por eso. Sí. Xogouse así a todo No, o resto tipo, de tempada, quedou claro que físicamente non ten problema, Cantos minutos? 32 ou algo así? Xoga Home, con 3 exteriores e un 4 que foi trampear o 31 3. 40. Joder, macho, dixenche de coña antes que me prende de memoria as estadísticas, pero casi, Casi de memoria. A ver, realmente é bastante flipante a capacidade que ten Yasel de adaptarse, porque futbolista ata os 17, xogador de baloncesto desde os 18. En serio? Eso, hostia. E Sí, non claramente sabías. Hostia, no. Xogaba o fútbol, cambiou e aquí o tes. leva 5 anos e xoga mellor que toda a liga. Leva 5 anos xogando baloncesto. Sí, como Gilinason, pero xogando ben o baloncesto. É un pavo que, porque Granada ten o que ten, se non estaba de base titular en Granada, vamos. Aí parece unha cesión un pouco táctica, ¿no? Eso Sí, podría falar. Pode xogar en vai te ACB. curtir a primeira FEP. No, a ver, que de feito había xente Que te que... ten unos palos e logo xa. Claro. Sí, Pode acabar moi ben ou moi mal. Mira Brochanski. sí, pero este ten pinta de saber Tranquilo que baixar. ainda vai volver este ano, no. Ten pinta de saber baixar o barro. Pero, bueno, aparte de futbolista e xogador de baloncesto, encima bailarín. O sea, realmente pluriempleado. Total. Igual en TikTok, habrá que buscalo. Terá, sí, igual fai directos con Barrueta. Buah, ojalá. O sea, sería espectacular eso. Bueno, e despois, máis alá deso, un pouco... Aparte do factor Yasel, falando un pouco máis de nós, que creo que ven sendo que nos preocupa, que decía David, como claves, ¿no? Un pouco o rebote, outra vez superados, 31 rebotes do Obradoiro por 40 de Cantabria, e sobre todo a sensación de varios rebotes, para min, en dúas preocupacións, ¿no? Rebotes de canasta fácil, de que piedra sobre fin de posesión, rebote en tableiro e canasta fácil debaixo deso, ou boa defensa con tapón de dos anxos ao propio Yasel, e aparece por aí o tío máis baixinho do equipo rival e sacando a basura un pouco a Thomas Scrab. Eso, e despois na segunda parte, cando estabas intentando remontar, dar terceiras e cuartas oportunidades en un par de ocasións. Eu creo que hai unha te matan. xogada moi clave Unha en concreto. que Pablo Hernández, creo, que colle un rebote Son despois de 3 tres, ¿no? rebotes Sí, sí. e fai un 2+1 que nos fai un dano increíble porque estábamos aí pretiño deles. Sí, a mí dá a sensación de que bueno, que hai que cuidar, ou seja, cuidamos o balón Sí. nalgunhas Estadísticamente... Cando temos nas mans, o que nos costa Xusto, chegar a que xusto. estén nas nosas mans, e ¿no? logo que o máximo rebotador sexa Barrueta, Con moita diferencia. con moita Ese é o diferencia, tema, porque- chama a atención. Un feito, tío dun 98. A verdade é que, pois mira, dos interiores, digamos que para min o único que cumpliu Anxos, foi- máis ou menos. A ver, Tuvo bastantes situacións cerca do aro que cumpliu. É certo- Logo outra cousa en defensa ou tal. Pero... sí, é certo que fai moito dano a lesión de Husky, xa estás a ver. A ver, está estás a claro. ver, está claro, fai moito dano. Pero non a nivel solo polos puntos que pode meter el, senón polo... No, Por polo impacto que ten no xogo, xogo, con todo. claro. Pero os interiores parecen apagados, tío. Eu, sinceramente, non sei se debemos a falar agora de Galán ou non, pero a min pareceme sangrante, porque iba a dicir que Anderson, bueno, fixo, eu espero máis, pero Ofensivamente super apagado. ofensivamente nada, olvídate, pero polo menos moita man, Sí. robou algúns balóns en defensa. Si, só lle poñen un roubo, pero
Eu creo que ten varias, bueno, no que se chaman deflections, ¿no? Sí, de tocar de que- para que exacto, remate o xusto. robo de outro. De que propicia o roubo, vamos. A ver, moito mellor que no primeiro partido, un pouco menos perdido defensivamente nos sistemas, e individualmente sí parece que pode soster bastante, porque de feito a propio Pablo Hernández un par de entradas acaba poñendo o peito e facendo que teña un tiro complicado. Pero bueno, está claro que vai haber que exixirlles moito máis os interiores. Dos Anxos. A ver, con 2.19 o normal Non é que dices hombres, non. Bueno. Por exemplo, cantos rebotes colleu? Dous. A ver, é grave que os Un tío de maiores reboteadores 2.19 pille 2 rebotes, joder. é que hai que dicir que os É tres moi máximos pouco. reboteadores do equipo neste partido son Barrueta, Quintela e Brito. Bien, vale, Brito, bueno. Grito e Barrueta, podes entendelo. E Brito sabemos que é un tío que pelea ben o rebote. Sí, Pero Quintela, pero que Brito ten 3 rebotes con 13 minutos e dos Anxos ten 2 rebotes en 27. Aí hai un problema. E non é que xoguemos a cerrar o rebote, nin nada, é a sensación de endeblez, non? Un pouco, sobre todo. Sí, de falta de actitud, ¿no? de non sei, de activación. Sí, de que os rivais están máis vivos que antes. Exacto, Un pouco totalmente. que Lolo Encinas de aquí en esta liga hai que bajar Si al no bajas al barro, y no si ganas. no, por mucha calidad que tengas, no ganas, ¿no? Dixo literalmente esas palabras en rueda de prensa e eu creo que, bueno, pues xa o saben ben os compañeros do podcast Bajando al Barro. Esta liga é eso e nos Sí. estamos, parece que aterrizando e xa estamos na temporada 2. sí, parece que aínda non nos enteramos de que vai o tema, santo. non? Eu creo que hai unha diferencia entre o antibásquet, non? Que pide, bueno, que pide no, que do que falaba Epi na roda, Sí, o que dice na roda de Epi que non lle prensa. pidamos. ¿No? Xusto. El non vai xogar o antibásquet, Pero é diferente, o antibásquet que... pero unha cousa é o antibásquet que Como non nos de- gusta, e a nos, eu non o comparto sinceramente. Vale. Sí que é certo que moitos equipos na liga, é unha cousa a debatir, sí que é certo que moitos equipos na liga xogan o antibásquet. favor. Sobre todo contra nós. contra os grandes. Contra pero os é Sí, normal. sí, exacto. Pero eso é normal, Pero quero bueno, decir, ti tes que ter unha, o sea, se supón que tes unha calidade como para non ter que baixar o barro, digamos. Bueno, pois o mellor o Encinas non está tan desencaminhado e por moita calidade que teñas tes que baixar o barro e baixando o barro os xogadores con máis calidade van a desequilibrar esos partidos pois como outros equipos que rompen de 15 ou 20 no primeiro cuarto e despois a xogar de rentas non tes que estar baixando todo o rato o barro ata o mellor momentos como playoff, Final Four na que está ben que acostumbre os dos xogadores a que vai haber momentos que ofensivamente non estés ben ou equipos que sexan máis talentosos que a ti e que che toque baixar o barro. Nadie fala dun antibásquet, tampouco que, por certo, se podría debatir ata certo punto. Si tú ves, isto de sempre, dice Epi, ser agresivos es darle hostias a Barcelo en cada contacto. Bueno, pois se o rival está xogando eso e os árbitros están permitindo, o mellor con Yasel hai que facer eso e sacar un pouco do partido, non? Quer dizer que non saíndose Barcelo do partido e... sí, pois non che van a fitar 5 faltas a cada xogador, a ver, está claro. Unha vez empezas a facer máis faltas, empezan a fitar menos. Non se sae do partido, pero faz que nunca xogue Cómodo. Claro, claro. E víase que Yasel Que estaba pase xogando. un par de xogadas seguidas sin tirar, que igual, bueno, sacar un pouco do ritmo que tiña, porque tiña un ritmo increíble, sabes? Sí, pero bueno, falaban tamén o tema de que Quintela sendo un suposto moi bo defensor, o bo defensor do equipo, que nin deu parado a Yasel, nin deu parado a Littleson, nin a Cone, nin a Lobo... Exacto. Sí, a ver, eu a sensación que teño é, vale, podemos admitir que a baixa de Huskic a nivel ofensivo condiciona moitísimo, non? No xogo de Epi é complicado suplir esa baixa así o toque, cambiar os sistemas. Falta Ule, que obviamente tamén influye moito no xogo do equipo. Sí, no, e nas rotacións e todo Eso eso. é obvio. Pero falamos dunha plantilla con 12 xogadores, que estamos con 10 e estamos xogando na casa contra Cantabria con menos xogadores e menos adaptados. Entón, claro, a excusa O partido que perdemos Huskic, contra Menorca esta semana pero perde, contra un recién ascendido tamén na casa. que nos ganou de 20 fácil. Entón, claro, aí hai algo máis, lóxicamente. Barro. Ninguén... Sí, claro, aí é o que hai que ponderar. Eu creo que, e sobre todo Santiago, leva sendo unha cidade que leva acostumbrado a básquet un pelín menos champán, ¿no? Nos últimos 15 anos, e aquí decíamos sempre que a idiosincrasia desta afección é celebrar moito ese roubo, fin de rebote, posesión, loita. Defensas boas, vamos. Aquí o habitual era perder de 20 e se a actitude era correcta o equipo saía aplaudido. E eu outro día foi un dos ambientes máis enrarecidos que vin en Sar. Xente índose no terceiro cuarto, silbidos, crispación cos xogadores, algún reproche, e iso evidentemente no banco, como diría Simón,
no banco. Creo que como aficionados o que podemos facer é animar. Despois, evidentemente, a crítica Aquí o facemos, lícita. estamos dicindo que está mal ou que creemos que hai que No, no. mellorar, que son os errores, pero no E- campo, tío, tens que dar a túa parte ao máximo. Sí, e non che vai a... Realmente, cando estamos pitando, estamos facéndolles mal. Porque queremos máis tensión, Sí, Estás facendo vai co temblar ri- máis a man o tirar. O rival vai estar dicindo, bueno, esta é a nosa, e un pouco que di tamén Lolo na Xogar rueda de con prensa. ansiedade que- Vamos xogar coa presión e coa ansiedade deste equipo. Yo sei que é un equipo con historia CB que a segunda xornada de primeira FEB chega ao cuarto con detrás do marcador. 12 abaixo. Entonces, claro, A ver, eu creo que hai unha doble lectura. Evidentemente, hai unha presión nos propios xogadores que é a lógica, quero dicir, Sí, estás sí, falando claro. dun dos presupostos máis altos da Liga e que o obxectivo claramente é ascender, sexa directo, non sexa directo, pero estar nos postos de arriba o máis arriba posible. Entón, esa presión existe. Lógicamente, sabes que cada derrota condiciona, porque non hai máis que ver que levamos 2 partidos, 2 derrotas, que nunha liga de 32 partidos en vez de 34, como habitualmente, Burgos o ano pasado perdeu 2 en todo o ano. Entón, estamos aí xa. Claro. Ahora só podemos a gañar. presión é evidente, pero o propio Pío di, esa presión nos temos que saber xogar sí. con eles. Cando fichas por este equipo, tú sabes a que estás vindo e non podes, lín outro día tamén unha reflexión moi acertada que dices, tú non podes pretender vir a Obradoiro co salario que che vai pagar Obradoiro e pretender ter a presión que pode ter alguén de Fibu e Palma ou de Cartagena, que evidentemente non vas a estar sometido á mesma presión. No, Quero dicir, obviamente. tes outros obxectivos e tamén eso está bueno, pues ten que estar no ADN dos xogadores, ¿no? Ser competitivos en ambientes así. Por outra parte, que nos mesmos embarremos eso, pues tampouco é o tema. A min creo que unha vez pitado o final se pode manifestar o público como queira, pero creo Pero que durante o durante- propio partido, Sí. como, bueno, pues se nos queixamos de que eles non fan ben o seu traballo, entre comillas, ¿no? De que se están vendo superados pola presión, de que non están xogando ben, Nos temos que se facer tú non noso. estás animando ben, tampouco lle estás facendo ben o equipo, Sí, ¿no? hai un nivel de frustración entre todos, entre o club, o aficionado, a prensa incluso, todos, que son uns niveles que non son normais para estar na segunda xornada 2. na xornada 2. Bueno, isto recordamos que cando chegou o EPI, isto era un proxecto. Bueno, era un proxecto no cal, vale, si, escoitanse críticas, obviamente, como é normal polas cousas que falamos, é porque isto é Obradoiro, e o Obradoiro ten que estar aí arriba pelexando polo ascenso. E para eso métese os cartos que se meten, e para eso se espera o que se espera. Pero ao final tamén, quero dicir, creo que da rolda de prensa pós-partido unha das palabras que eu escollería sería paciencia tamén. A ver. Pero temos que ser conscientes. A ver, é certo que o deporte é algo moi visceral, non? Entón, estamos todos... É parte da gracia que ten. Se fora totalmente racional, Ninguén seguiría o deporte. non molaría, claro. Para ver traballo no ocio, no. Entón, bueno, sí, é certo, pero estamos nunha situación non dramática, digamos, pero estamos nunha situación inesperada. exacto, ben definido. Estou de acordo. Estamos con nunha eso que situación inesperada, que non pasa nada, que se gañamos os 30 partidos que quedan, seguramente ascendamos directos. Non vai pasar. De feito, sí. A ver, En concreto, sí, porque farías que todos os teus rivais teñan mínimo 2 derrotas e ganarías todos os average, por lo cual ahora mismo dependemos de Dependemos de nolos mesmos. Efectivamente, mensaxe cero alarmista. Obradoiro depende de sí mesmo para ascender directo a Liga Endesa. Pero, bueno, hai moito que cambiar e eu creo que ahora mismo o problema un pouco tamén o horizonte, ¿no? Porque encima o mes de outubro bonito. non parece o máis benévolo, ¿no? Bueno, xa tiñas este principio de calendario que parecía un pouco máis aceptable ata chegar a Estudiantes, pero ahora mesmo vas a xogar o Benres a San Sebastián contra un Guipúzcoa que compite bastante ben contra Estudiantes, sí que contra Coruña na primeira xornada non están acertados e tal, pero bueno, que son un equipo chamado a estar en playoff e que na casa se van a facer seguramente duros. Despois, un Melilla que pues, é que non deixa de ser un puntito menos ao mellor que ese Cantabria que chega aquí con 10 fichas. Noticias positivas, Iván Cruz parece que está lesionado, que é o bueno, foi golpe na man que poñían tempo de baixa dependendo de evolución, pero que o mellor non xoga contra nós, xa sería o sumo, ¿no? Que sin a súa peza clave veñan a Sara
a mollar a orella, pero bueno, sendo partido de Guipúzcoa difícil, se te atopas con 0-3, sabendo que tes só Melilla no medio do partido con Estudiantes. É que logo tes que ir a E tendo- Madrid, Sí, claro, na xornada 5 Que vas cuidado. a Madrid e polo medio un partido trampa que non sei se pode servir un pouco como cambiador de dinámica ou un partido perigoso de Copa España para xogar en Oviedo, En Oviedo, cuidado, que habrá que verlo. Nuevo Marín. Sí, Novo Pumarín, que o coñeceremos seguramente a semana seguinte a ese partido de Copa España, que ainda non hai data Vamos aí, oficial. entón. Logo falamos, ten pinta, non? Iremos. Hai que ir. Habrá que, De verdad, bueno, se vamos 0-5, con máis motivo, con máis motivo hai que ir. se estamos falando de eso. Non vamos a ir por Sempre mola ir ao Oviedo. por visitar Oviedo, comer cachopo, esas cousas, non vamos. Pero eso nunca No, vamos. non vamos. No. Pero bueno. E despois, eu creo que máis cousas que podemos sacar do partido, a sensación de que coa baixa de Huskic e de Ule, sin Leo ou Barcelo en pista, o equipo ten moi poucas ideas. E asfíxenos con facilidade, agótansenos as posesións ou facemos perdas pois un pouco inconsistentes, e eu creo que aí onde se ve eso estadísticamente, que se pode ver, é que son os dous xogadores do equipo que entre eles reciben 16 faltas. É dicir, o equipo rival tamén soubo que eles eran os perigos a parar e que dándolles, ao mellor facían que se saíran un pouco do partido, que non é o caso, de feito, pero creo que son dos mellores xogadores do partido. Pero, bueno, sabían donde tiñan que facer dano eles defensivamente. E eu creo que a verdade é que é unha lección de Loroncinas de como anular un equipo. Que por certo, maravillosa a rolda de prensa que deu. 5 ou 6 minutos, moi concisa, moi clara e para escoitar. Encima con boas palabras para o Obradoiro. E para E para Epi, E para todo. Epi, a verdade é que moi ben. Bastante cabal, gustame a frase de ni la semana pasada éramos una mierda ni esta semana somos los Lakers, Moi ben. ainda que parecía Yasel, un pouco COVID, ¿no? Bueno, hai algún triple que diste, madre mía, tío. E despois eu quería vos preguntar, esta baixa porcentaxe en tiro de 3, 4 triplas en cada partido, rozando 20-25%, parece vos que é un problema de que non estamos tendo acerto, simplemente falta de acerto, de falta de tiradores, e que non xeramos suficientes espacios, ou falta de vos sistemas para topar tiros con ventaxa liberados e dependendo moito do acerto individual de cada un? Eu creo que un pouco a primeira e a última. Eu creo que está vendo pouco acerto por unha cuestión de que como non entran estamos tirando cama encollida. Creo que un pouco desa parte hai. Cando non salen as cosas, non salen as cosas. Eso é sempre así. Xogas con ansiedade que non están salindo e salen peor. E logo creo que temos un equipo e temos menos tiradores que o ano pasado. Temos menos tiradores, porque realmente tiradores temos a Barrueta, o Diogo, Barcelo obviamente o máis tirador, e logo que pode zafar Westerman. Que vai depender do día. Logo, bueno, temos xogadores que poden tirar, pero non tiradores. Sí. A min faltame, quitando que non creo que volva, a min faltame un perfil de como Brochansky. Un 4 que pode abrir a pista. Un 4 que poda abrir a pista e incluso que poda xogar un pouco o 5. Son bastante amigos. Eu creo que o Pac Balvin Brochansky, Volve. Eu si non se deixa. aparte pola ficha de un xa, Eu creo que comparten o sueldo e todo. Comparten sueldo, casa, coche. Eu si non se deixa Can. querer por Twitter, no, Son se deixa querer? por Twitter. Quen? Bruciansky, ten que poñer algo. Pasa de todo en Twitter, Bueno, pasa de todo en todo. Así como Balvin, Un pouco, ¿no? así como Balvin se mete en todas. Horchata, man. Que fulano. Sí, Quere volver Balvin, a ver se lle ganas, Home, o soldo xa o cobrou. Todo no. Bueno, non sabemos. Unha parte, supoño. Claro, non temos as Pero creo que lle estou dicindo a Obra, mira, se me dá esa parte que falta, veño a xogar. Buf, non sei se me quero ver eu nesas, A ver, eu A creo ver, que... é o xogador, a ver. No, aparte, O eu creo xogador que é bo, non vai pero- facer falta no momento en que poñamos a Diogo a Barrueta de 4 aberto xa está. Que, bueno, ese... Ti abogas por xogar... Hombre, mentras non haya fichaxes e o mellor que urxe máis. Un 4 aberto, un base director O sea, ou un ti 5. diri- Ou un 5 con o sea, ti menos. dirías- Un 5 con menos. O sea, ti dirías, por exemplo, cando Ule estea mellor, poner a Ule de Aleiro e a poñer de 4 a Barrota, o sea, Barrota a Brito. A Brito. No, non creo que faga falta poñer a Ule de 3, de feito creo que temos máis problemas ahora mismo No, más, e eu creo que unha das cousas que mellor di Epi na roda de prensa me parece bastante honorable pola súa parte, sin que ninguén lle pregunte ademais, é eximir a Grela de presión, responsabilidade, de decir, bueno, evidentemente estamos moi contentos co seu traballo, creceu moito,
e é un xogador que nos encanta, pero estáse vendo sometido a unha dosis de responsabilidade que non era agardada, ¿no? Que teña que darlle descanso a Westerman, cando encima sabemos que Leo lle está costando a partir dos 5 ou 6 minutos que xoga seguidos. Home, é que leva 28 minutos por partido. Leo non está para xogar esas minutadas. Leo está para xogar 20. 20, 22, non sei canto mellor, xogou a seguramente. tempada pasada. 21 creo que xogou. Pois por aí. Ben, Dividíanse entre ele e Zurbriggen. e probablemente o que Zurbriggen, necesita Chubrigen. Podía vir a pillar rebotes, Chubrigen, tamén. Non estaba mal, Base pillador de rebotes. De feito, tamén fai o mesmo comentario con Echeguren. Sí. Que estalle tocando... Ou seja, a Dos Anxos estalle tocando sustituir Bueno, pero Dos Anxos é un tío que sí, xa foi dominador Estaría en máis Leo. discreto, pero outro día que ben xogou Chubrigen, Sí. A ver, eu creo que Dos Anxos é quen ten que ahora mismo, mentres non haya fichaxes por dentro, ten que asumir, e é un tío técnicamente suficientemente novo como para asumir un rol de 30 minutos, xa é un perfil dominador na Liga, xa ascendeu, xa é un xogador de moitas temporadas en ACB. En principio, creo que quen ten que dar o paso adiante. Despois, Echeguren dar os seus minutos, e aí o tema son Anderson e Galán, mentres non chegue outro fichaxe, que evidentemente, se chega un 4, vai ser para mover a Galán o 5 e que entre Echeguren e el parcheen os minutos que non xogue Dos Anxos, creo eu. Que vai ser as oportunidades que haya no mercado, porque é o que falamos. Sí. O mercado está complicado. Mal momento ahora mismo. É moi mal momento. Sin mal momento, enseñas un minuto 12 de temporada, a verdad. É que a verdade. Nunca é bom momento para lesionarse, pero bueno. Pero este é malo. Pero este- Dentro dos malos hai máis malos e menos malos, este foi máis malo. Isto foi o peor. 12 minutos. Canto xogaches na temporada de 25-26? 12 minutos. A ver, non quero tal, pero se se lesionase Dos Anxos afectaba moitísimo menos o... É máis fácil conseguir un pivot de estilo el que un estilo Husgic. Ainda que sexa un estilo el máis limitado ou menos físico Sí, ou máis pero baixiño. o mismo tipo de xogador. Sí. Sí. Sí, porque non hai copias de Husgic disponibles. E despois, bueno, eu a sensación que teño é que cando Leo xoga con Dos Anxos sí que é capaz de ou ben xogar un pick and roll ou xerar unha ventaxa co propio bloqueo, con calquera dos pivos sí que é capaz de atopar os seus tiros de media distancia con relativa facilidade. Vamos a depender moito de que Leo este físicamente ben e de que este acertado. O sea que creo que vai ser un xogador moito máis importante do que debera para estas alturas de tempada, que eu creo que é un veterano ideal, ¿no? Para telo enchufado de cara a final de tempada, e creo que este principio de tempada lle vai tocar dar un paso adiante e esperemos que lle respete o físico o posible. Sí, porque senón é que estáse vendo que o equipo con Grela, o sea, Grela É que hai un contexto. Claro. Eu creo que é un xogador que hai que darlle un contexto e non é o que lle toca, non pode ser sustituir a un tío como a tempada pasada en Fuenlabrada, Zurbriggen, que che pode dar 20 minutos de intensidade arriba a baixo, con experiencia. Que estamos falando de que Zurbriggen xogou cantos anos en ACB de segundo base? 3, bueno, 2, de segundo base 2. Se desentonar moitísimo, digamos, dando minutos vos. Pois E Grela ten 19 anos, é a súa primeira experiencia como tal, xa con ficha de primeiro equipo, de dicir, veña, vamos a darlle uns certos galóns de terceiro base e para X contextos. E aparte, Cantabria aproveitábase de eso, de xogar con presionarlle moitísimo a saída de balón, deixalo afogado, sin ideas. Poñenlle a Powell, que xoga poucos minutos, eu creo que xoga prácticamente os mesmos minutos que Grela, porque deben xogar os dous sobre 13 minutos, se non me equivoco, mira, Powell xoga 13 xusto, e Grela xoga 10, pero daba a sensación de que facían os cambios para, efectivamente, porque sabían que Grela defensivamente sí que iba a ser un poquinho máis can de presa, pero cansalo moito cando subir ao balón, non deixarlles pensar, e aínda que estivera Barcelo en pista, porque eu creo que sí que intenta combinar o que falábamos outro día, ¿no? Combinar a Barcelo e a Grela, non éramos capaces de hilar boas xogadas, de unha vez que poñemos un bloqueo ganar espacios, nin nada. Entón, o malo desto, para min que outros equipos che poden ler un pouco, ou se che poden coller a matrícula. Sí, cando empezar a facer sempre. Entón, bueno, pois o mellor hai que buscar outras solucións. Non son eu o maior fan, xa o sabedes, pero Quintela base organizador no, pero o mellor hai que buscar un xogo un pouco máis anárquico con Barcelo sistema, mentras non chegue alguén a ver, eu con que Grela, alguén ule. Con Grela en pista estás xogando medio a Barcelo sistema, porque Grela sube o balón, pero dallo a Barcelo e xoga Barcelo pick and roll. Xogas a iso. Sí. Pero mellor coincidilo ao que me refiro un Barcelo sistema cun 4 aberto. Porque senón, o que falábamos, colapsanse moitos espazos e non é capaz de xerar tampouco é moi complicado. vos tiros. Entón,
Eu... Podías que No, a ver, todo pasa por aí. Pero é un estilo. vímolo é un par de, estilo. vímolo un par de veces no partido, que se pon Barrueta de 4. Eu, pues, bueno, comentaba con Epi, no? na roda de prensa, que o mellor a opción aí tamén é con Brito 3, é dicir, mentre non este Ule, que eu creo que minimiza un pouco a falta de rebote, porque tamén ter a Barrueta ao 4, ainda que coller 9 rebotes, creo que a maioría dos que colle son xogando de 3, porque son 5 na primeira metade e bastante liberados. E con Brito, pois, o mellor palias un pouco ese falta de tamaño que teñen, si teñen que xogar xuntos Quintela e Barcelo, o 2 e o 3, que ainda que Leo poida defender logo por altura a un 3, si que en ataque non suelen organizarse así os outros equipos. E con Brito e Barrueta e Barcelo en pista, si tes triple ameaza de 3 e vas a xerar máis espacios para que Barcelo este un pouco máis cómodo, porque é evidente que non é un base puro, pero se lle das espacios é un tío que pode facer un destrozo. A ver, estou xogando na primeira alemana de base, quero decir. Todo é ata que chegue Ule, pero é que debería empezar a entrenar ou esta semana ou a seguinte, polo que se di. Unha vez que, bueno, a chegará chegará para a seguinte. A ver se disputa algúns minutos con Melilla, Copa España. A ver si igual Copa España. Sí, igual nun partido máis, bueno, ainda que volver ao sitio onde te lesionas xusto e xogar aí. No, entón non. No, porque que vaya directo contra isto, como de Mani ano pasado. Sí. Anulo Mufa. Bueno, que vos parece o partido de Anderson máis alá de en axudas? Hai que decir que ten un 100% en tiros. 2 de 2. Un de 1 en triples. Malo. ¿Qué? Malo. Ofensivamente, en tiros non se pode dicir nada. Hai que dicirlle que nos ha posteado. Tirou moi pouco. ¿Qué? Tirou moi pouco. Seleccionou moi ben. Seleccionou moi ben. Non posteou. Sí. Intentou unha vez un pouco. Con Germán Martínez, ¿no? Que lle saca unha cabeza e que Non foi capaz. lle roubou o balón. Tivo que cambiar como señores maiores xa, as gafas. No, pero para as estadísticas esa miopía inventada que teño con astigmatismo non traballa ben. A ver, eu creo que teñen que asumir máis, porque o partido de Galán e de Anderson, o de Galán é a nada máis absoluta en ataque e en defensa. É infame. 5 faltas en 13 minutos, 0 de 3 en tiros. A fixo faltas moi pronto. E de feito, 0 de 3 a cuarta faina... cantos triples tirou? 2 completamente liberados. Sí, pero bueno, tamén Barrueta falla os 2 primeiros completamente liberados e Brito tamén falla, o sea, eu creo que un pouco contagiado pola histeria colectiva. Pero con Brito acreditamos. Sí, totalmente. A min un pouco que me faltou foron máis minutos de Diogo. Non sei que vos pareceu. Sí, todo o mundo quedou con esa sensación. Necesita máis minutos, necesita xogar máis, necesita máis balón e necesita tirar máis. Eu creo que un tío E con necesita carácter. máis xente que a súa camiseta. Home, por cierto. demostrou no final do partido que é un tipo con carácter. Pero en pista, o sea, evidentemente eso despois falamos do incidente de fin de partido, pero creo que en 13 minutos sí que é verdad que tira 5 tiros, dos cales falla os 3 triples, que, bueno, aí o que se pode achacar, pero, bueno, 3 rebotes, 2 asistencias, 2 roubos, que diría, a sensación de que poñía un puntiño máis de intensidade, e eu creo que ao final o que estamos tan mosqueados, ¿no? Ese run que hai no público, esos silbidos que é raro en SAR, o mellor é porque non é porque perdas, que, bueno, podes entender que con dúas baixas podes ter derrotas, que evidentemente non son defendibles polos rivais que son, ¿no? Pero esa sensación de falta de intensidade pola actitude. Sí. Non a aptitude, que sabemos que teñen aptitude, pero a actitude que hai en pista de algúns xogadores non nos gusta nada. Eu creo que decíamos, no, cando fichou Diogo, que podía ser un pouco ese xogador que conectara coa grada, así un estilo Pavel. A mí non sorprendería ver a Diogo coa nariz rota saindo de SAR e poñendo un tuit, ¿no? A ver, é moi parecido, é un xogador quente, non? Como Quintela. É un xogador de, pois eso. Sí, de agarrar e decir, vale, boto o meu equipo a espalda, vamos a subir unha marcha de intensidade en defensa, contaxear, bueno, decía alguén tamén que era importante contaxear o público, que eu creo que, joda, Sí. Eu creo que nos conformamos ata con pouco, porque 13 abaixo, metemos un parcial de 5-0 e encéndese a grada. Quero dicir, Teña un... pouco estamos quedando, ¿no? Iba a Decíame José, mima, vamos 8 abaixo a Cantabria e estamos celebrando. Teña un post de Fora CB que xusto era deso. Pero eso en sección fora CB, ¿no? Pero xa o dixestes. Bueno, pues veña, por favor. Con que pouco se enciende SAR, un parcial de 5-0 perdiendo por 14 contra Cantabria en SAR. Para lo que hemos quedado. Para los restos. Pois
Pois acredita de quen? Por si acaso. De ADP 51. Vale. Mención honorífica. Acreditamos. Hai que decir que eu creo que é lógico, porque ahora mesmo a nada que nos den estamos con ganas de encendernos, pero tamén eso, non se pode tamén se viu por aí pues, comentarios como hombre, só faltaba que o público non pode manifestarse, lógicamente, e para ben e para mal. Creo que eso, un público un pouco máis sobrio, pecho frío, non animaría con... dirían, bueno, normal que remontedes, facede o vos e depois xa... Sí. É dicir, aquí eu creo que se lle dá un valor especial á intensidade e a pequenos parciais porque foi con roubos e tal. Que eso é outra das cousas que chama atención, aparte das poucas perdas que fixemos, que o equipo estaba feito para correr o contraataque, ¿no? Decíamos que roubar e correr, 18 puntos do Obra o contraataque contra 9 de Cantabria, con canastas fáciles, varios 2 contra 1 ou 3 contra 1. E pese a eso, o Hai resto... que coller máis rebotes e subir o porcentaxe en triples. E defender, porque métennos 90... No primeiro partido, cantos son? 95 puntos. No, máis, 98. 97. E cantos meten neste? 87. Pois fai a media. 92. Pois aí o tes. Aí. Quen gaña o baloncesto? Digo tú que o que máis sabes do O baloncesto. que máis puntos mete. E se metes 92, a probabilidade de gañar é moitísimo máis alta. Ou se deixas que te metan 92, a probabilidade é moito máis baixa. Mira, unha estadística que me parece La matemática, La rodeta. bastante curioso destos datos que lle suelen gustar bastante aos adestradores, ¿no? Puntos de segunda oportunidade, más Cantabria, que Obra, co que decíamos 11-5, aí parecía claro, pero despois o resto, puntos en contraataque, puntos en pintura, puntos tras pérdida e puntos de banquillo, gana Obra, que é bastante curioso que pese a eso, estiveremos a falta de 1 minuto e medio, perdendo casi de 15. É bastante chamativo, e hai que decir que ao final o partido está bastante maquillado, porque Sí, no. eles vense xa coa vitoria a minuto e pico e baixan os brazos demais. Demais. Non seguimos apretando, o cual está ben, tamén hai que dicirlo. Sí, pero... Cousa que en Cantabria, en Cantabria, en Menorca non parecía. no, eu creo que a baixada de brazos que se deu nos últimos 3 minutos de Menorca aquí, no. Supoño que un pouco tamén por estar xogando na casa, esos pitos e un pouco por vergonza. Bueno. Que me imagino que tamén os xogadores te sacarían ese punto honor que... Pero ben, non te fíxose gusta. polo menos. Sí. Pero bueno, a lectura é que as derrotas son de 20 e casi 15, porque eso é un maquillaxe. Bueno, pero foi de 5. Ah, bueno, perfecto. Pues Porque a outra tamén foi de 20, pero ao final foi maquillaxe de Menorca. Podemos ir por esa. No, foi falta de maquillaxe. Podía ter sido de 10, sabes? Sí, eso sí. Gústame máis as lecturas de Simón. Hai que ser optimistas, joder. Bien, eu creo que esa mensaxe que temos que dar, non Sí, sei. o sea, que decir, así como esta foi de 5, podemos ser de 15, outra que foi de 20, podía ter sido de 10. E a seguinte, A seguinte... nos tradamos. Veña, será que acertamos todo esta temporada. Victoria de 5. Ganamos de 5. Sí. Despois remontando ou No, deixándonos ir? remontando. No, Deixándonos ir. Íbamos 20 arriba e maquillando. chegábamos o último minuto 8 arriba e ganamos de 5. Con triple Nacho Varela para maquillar os resultados sobre Bocina, ¿no? Exacto. Ven de facer 6 de 8 contra Estudiantes. Aquí non tirabas así, cabrón. No, 7 de 11 creo que fai. 7 de 11 ao Creo final. que fai 7 de 11. Bueno, pois aquí fará... Empezamos a ter Bueno, nove. aquí no. Sí, é unha locura, non? Sí. O sea, eu vin un momento no que Que non- apretou Guipúzcoa Que aquí e... non tiraba mal, pero bueno, tampouco así. Bueno, estivo lesionado toda a temporada. O sea, Bueno, e para pechar un pouco O partido, sí. o tema do incidente, entre comillas, ¿no? Dos xogadores retirándose sin saudar aos aficionados, sobre todo os nenos, ¿no? Que están aí esperando, que era xa unha costume que desde o ano pasado se fixo e que de feito Epi comenta en roda de prensa primeiro que saía a pedir disculpas e dicir que non volverá a pasar, Sí, que era foi unha norma que malentendido. tiñan, foi malentendido, pero é certo que todos os xogadores e o corpo técnico, excepto Brito, que sí que se queda dando el a volta só, que é bastante chamativo, ¿no? Que ninguén se dera conta Da falta de- falta de Brito, ou que Brito non dixera, oye, onde están o resto de compañeros, pero bueno, recibo unha ovación, que creo que merecida, por dar a cara aí nese momento. Nos xa o sabíamos, aí fomos todos a camiseta súa. Eu creo que foi por nós, viunos as camisetas e acreditou. Pero, bueno, esperemos que non volva a pasar, sobre todo polos nenos, ¿no? Que eu creo que son... É por nós, que nos gusta ver os xogadores Sí, dando a nos volta. Nos somos como nenos, a ver. Claro. Pero creo que eles lle fai unha ilusión especial, baixan aí abaixo, e ao final tú tens que enganchar as xeracións do futuro. Nos chegará un punto no que seremos esos señores maiores que Rosman. Xa veremos.
Xa rosmamos agora. Xa somos, claro, se dicir. A ver, Esa hai somos- que dicir que Maiores xa somos, hai que eh. dicir Non que na somos nosa José, grada, non somos José. no terceiro cuarto, díxoselle, mirando hacia todas as filas de atrás, o apretamos ahora ou lo perdemos. Hai que ponerse hooligans. Quero dicir, parece que eso non é de señores maiores que Rosman. Eso dixo José, non? Sí. Sabes Que é un señor maior. Sabes que tamén dixo, por certo? Que dixo? Cortar Barrueta. Varias veces, Dixo que ojalá volviesen Mikovic. Sabes que teño? Buf, Mikovic de 4 ahora. A tirar Moita triples. foto, mismo porcentaxe de tiros libres que leo en este partido. A verdade Que é bastante curioso. 2 de 6, non? 2 de 6. Curioso que o resto Es do como si equipo todos de memoria. non fallou nada. O resto do equipo fixo un 100% en tiros libres, 20 de 24. Inclusive dos Anxos, que ten un porcentaxe 6 de 6 bastante terrorífico. de 6 de Quintela, 8 de 8 do Pero Sánchez tirou 2, non? dos Anxos tirou 2, sí. Tiraron 2 Anxos e Barrueta e 6 Quintela e 8 Barcelo. Pero bueno, que chama a atención, ¿no? Que meter Leo tantos unha pena, Leo pero porque non é recibe- a súa porcentaxe. Recibiu tantas faltas, joder. Sí, gustaxe apretar. estábamos aí, Se mete 4 puntos, perdemos solo por 1. No, ganamos. Gañamos. Bueno, Por eso a criticamos. veces esos 4 puntos poden cambiar o partido, claro. É que os tiros libres dan partidos. Sí, Xa mo dicía a min un entrenador cando era Cando cadete. fallabas todos. E os peóns dan partidas de ajedrez, a ver. Pois solo fallaba bandeixas de dereita. Bueno, claro, zurdo. Zurdo. Absurdo. Bueno, cerrado o partido. Sí, vamos pasar ao seguinte, por favor. Sí. Hai que avanzar nesta vida. Estamos de acordo en que o dramatismo é absolutamente desmedido. Sí. A ver, Gústanos regodearnos na nosa unha cousa tristeza. clara, nós antes de empezar a tempada, no podcast que gravamos previo a empezar, dixemos que queríamos que non íbamos a ascender directos, non tiñamos había un equipo claramente mellor, que era Estudiantes, ou Leima tamén parece que tiña mellor plantilla, e nos parecía moi complicado ascender directos. Na rolda de prensa, cando se presenta Epi, fálase de non ter ansiedade de ascender ya, de que este un protesto a 2 anos polo menos e demais. E vémonos nacionados con 2 partidos perdidos, que sobre o papel tiñamos que ganar os 2 partidos, pero realmente, se xa pensábamos que non íbamos a ascender directos, estamos aí. A ver, eu Quero dicir, é certo que se está sendo todo mal, o equipo non é recoñecible o que xoga, non encaixa nin no ADN obra, nin tampouco está encaixando no que suele ser os equipos de Epi, está todo como moi embarrado, pero, bueno, van 2 partidos, queda toda a tempada, Epi un pavo que que ascendeu a 3 equipos, distintos. sempre lle levou tempo que xogaran. Eso dice Lolo Encinas. Hay que darle tiempo, paciencia. A ver, y hay que ver. A ver, hay que darle un acaba marxe. de empezar a temporada, No, calma. a ver, o problema é que él se queixou de que había pouca pretempada. E cando acaba a pretempada, os 12 minutos volve a empezar unha pretempada distinta para a obra porque tens que cambiar casi todos os sistemas. Entón eu creo que aí hai que dar un certo marxe. Xa, son equipos que lle suele costar un pouco debe ser un adestrador relativamente Complejo, ¿no? Con sistemas complicados. Sí, distinto a outros. Ideas complicadas. É dicir, non é supoño. un xogador o sea, non é un tío que dice que era un base clásico con un pivot clásico, vamos a xogar pick and roll e quemar as tres defensas a base de Básquet eso. clásico. Sí. Entón, Non é base. si necesitas que os xogadores collan os teus automatismos e encima o teu xogador bisagra se lesiona, pues vai chegar máis tempo. O teu segundo base sobre o papel Non está está. lesionado. E o primeiro, no, pero casi. Bueno, pero eso xa sabíamos. Con, Sí, con sí. eso contábamos, vamos. Sí, pero bueno, que un primeiro base non de 30 minutos. Sí. Quer dicer que a maioría de rivais eu creo que teñen bases titulares moi marcados de 30 minutos, Sí. ¿no? Es decir, Granger, Mi- Wintering, mítico pelón. sí, quitando el Coruña que ten claramente 2 de 20 que podrían ser os 2 de 30, ¿no? Sí. Vida Cuevas e Pacheco. Entón, aí Dida Cuevas Dida físicamente. Cuevas non, Fai se llevou a la 30, Pacheco sí. Cuevas. Bueno, o mellor é porque é a pretempada, pero vino Calimbo afora un pouco, bueno, Cando xogamos contra porque o o mellor tamén sabe o rol que ten e se vacía máis, ¿no? O mesmo que dicía o mellor Zurbriggen, que Tamén dice, yo estaba- puedo jugar a 30 minutos ou puedo jugar a 7 a dejar full e quedarme vacío. Tamén estivo bastante tempo defendendo Grela, que eso ten que cansar tamén. Claro, por eso te digo. Moi pesado, Que tipo. te defenda Grela ten que cansar. Sí. Bueno, a min o que me refería a dramatismo que hai xente falando de mirar a segunda Todos feira. fuera. A ver, calma. Cortar todo Sí, segunda feira. igual bajamos. A ver. Calma. Dicindo, todos fuera, hai que echar a Epi. A ver. O ano que baixan só 2, Cuidado. A ver, tío. A ver, pode ser moi dramático. A ver. modo Obradoiro. Vamos a ver. Que O sea, stop. Delete club. Mira, Sí. tropezamos. Vou dicir isto, que non me pegue encima despois, pero tropezamos no primer partido e a rolos chegamos novenos.
Sí. Refírome, sen facer un esfuerzo. E ganamos Copa España e quedamos segundos. Sí. Va, perfecto. Este ano Joder. cambia. Sí. O sea, xa da Gañando igual. Copa España e clasificándote a playoff, é dicir, non Xa queda segundo, da igual que estés... queda segundo. Da igual que estés Buah, noveno. eso é magnífico, Si xa fóramos ganar, sí, pero para outros Eu creo que agora o objetivo da tempada é ese, quedar no playoff o máis arriba posible, terceiro, segundo. claro. Eu Que que se toca un rival relativamente fácil para playoff, bueno, ruleta da Final Four. Sí, a ver, Folla se de ruta. chegamos, se Eu creo que sí, chegamos. o que non podemos é ir a... Que de momento o camiño vai hacia aí, non? Pero non podemos ter un playoff con un equipo como Palencia. A ver, eu creo Hai que- que buscar algo máis simple para decir, bueno, é moi probable chegar a Final Four, e no Final Four, bueno, son 2 partidos seguidos, 2 días seguidos que poden sair caro No, cruz. é cara cruz aí. Depende moito de como chegas de dinámica, de un pouco de sorte, nadie se esperaba cando pasado ganase Betis, Despois de sufrir contra Cartagena. que nunca nos ganou a nos Betis, por cierto. Igual se chegáramos a final. Hostia, se Betis, Podíanos ter se dado Betis, nosos se Betis ascensos. ascendeu e non chegamos a Betis todas as veces, podíamos... non estivemos tan longe, claro, somos esa regla de 3. Claro, eso sempre se ve así, non? Non sei por que non nos invitaron a nós en vez de... Se Zamora lle mete de 20 a Está Cantabria, increíble. Cantabria nos mete de 5 nos. Vou vos dar unha noticia, así, porque estaba mirando o calendario e iba a decir que eu creo que hai que dar de marxe este mes, ¿no? Ver si veñen fichaxes, ver un pouco como se acoplan os novos sistemas e esperar despois do partido do Estu como está o equipo, ¿no? Porque o mellor ese partido non vai ser o mellor para ponderarnos, pero a partir de aí sí. Iba a decir que os seguintes partidos son Oviedo, Tizona. Tizona e Cartagena, que eu creo que sí que son 3 rivais contra os que vas a ver realmente Gijona. cal é o teu chan, ¿no? A tua base. Tizona sigue sin preparar os partidos. Preparan un pouco máis porque cambiaron de estado. Por eso preguntaba. Pero siguen xogando a moito ritmo. A moito ritmo, non? Como nós. O que eu sei decir é que cambiou o partido de Oviedo Como? sábado a 7. Bueno, estamos, Bueno, No, que Bueno, nos ven ben. casi fantástico, pero aquí hai que mirar cada semana. Sí, sin- Non sin que cambiou, se avise. non cambiou de Guipúzcoa, non? Que cuadra aí un concerto. A mí non creo, cero serio cambiar un partido este venres, non, venres 8:30. Vaya, que pena. De momento non hai máis cambios, pero Xa bueno, veremos e pagamos a Liga Plus, é que non se non? pode organizar nada con Miramos este... no móvil. Podemos verlo no móvil. No móvil, os resultados. No, o partido. Pero que aínda non teño Non hai suscripción. cobertura en Capital dentro. Tamén non. Pero hai wifi. Ah, vas a ir a un concerto a ver o partido de obra? Para eso non vou ao A concerto. primeira media hora, sí. É que xa vos dixen que del aporte o que mola é a última media hora. Ah, bueno, pues, e se obra ao revés? E o que mola a última media? O que mola é a última media. Claro. Claro que vou ver. No. Vas ver a primeira media, que é antes do concerto. No, o concerto, o partido empeza ás 8:30. Sí. Acabará ás 10:30. Ah, O concerto empezará ás 10. Ah, bueno, entón sí. Entón, a Entón primeira podes media verlo hora- todo. Claro. Podes verlo todo. Nah. Sí, claro. Maravilla. Fumas a Va. primeira media hora de concerto, que total, Total, da igual, non? flouxa, ¿no? Sí. A ver, as 3 primeiras serán as míticas e logo xa entrarán así un pouco de recheo e logo xa ao final tocan as míticas outra vez. Bueno, e xa para terminar de pechar a fin de semana, 9:50 do sábado da noite. Que susto, pensaba que ibas a anunciar unha fichaxe. Mucho ánimo, difícil comienzo de temporada, pero nada que no se puede superar. Chipirón, Rezo, chipirón, fuego, bíceps. Non vamos nin lle dedicar. Como que no? Sí. A ver, por lo menos foi educado. Hubo xente que lle contestou, tío, moi Con enaxenada, moita queimada. Tío, no, E el- pero sabes que pasa? A min doulle moita cera, pero realmente o tipo puxo de boas, Yo he disfrutado mucho obra, especialmente por afición y lo que el club significa para É o vosotros. que puxo antes, de non entiendo lo de mala actitud, yo sempre lo dito en el campo, a veces sale, a veces no, a veces bien, a veces mal, tal. Joder, eu creo que pone con boa fe, non o pon en plan vacile. Non parece, Preguntamos por privado. Sí, Y que nos preguntamos. aclare. No, pero Entrevista a Balvin. pero a mí dame a impresión de que... Agora creo que... No, Había pero impresión fuera de que coñas, porque quedou con cariño hacia a obra y puxo Sí. eso sin ningún Sí. tipo de mala fe. Sí, ¿O creo crees que se está ofreciendo? Porque hai un hueco. ambas. A ver, estás en equipo? No, pero creo que pon de boas, Por como está escrito non parece que é a vacile, A ver, Bueno, eu É creo bastante trole. Sí, xo sei, pero a mí non me parece que en este caso estea sendo, tío. Eu creo E por que como se che- contestou o que lle contestaron e tal, parece todo boa onda, a verdad. A ver, A mí parece, a mellor estou me é equivocando. un tío que pero- todavía ten Obradoiro Basket posto na biografía de Twitter. Home xa, pero tiña Bilbao Basket. Non o sabes, tú miraches a semana pasada si tiña posto desempleado. No laburo. Igual lo puxo ahora mismo. Acaba de fichar. Claro. En primicia, pecho 3. Balvin, novo xogador do Valladolid. O día da marmota. Eu creo que se non queremos pitos en ser, mellor non traer a Balvin. Non sei, penso eu. A ver, ver, sí que é certo que tendo en hai conta que moitos curando. obviamente para a primeira FEP é un xogador máis que válido, nun momento en que xusto esta semana o club está nun momento, digamos, a comunión clube e afición está nun momento frágil, traer a Balvin non parece a mellor das ideas. Polvorín, ¿no? Claro, sería A ver, aí tería que inmolarse alguén.
Quer dizer, porque o problema con Balvin eu creo que sobre todo foi o oscurantismo que houve co seu contrato, cantas veces adestraba por semana, que si veu en pa con con Ratti e Sí, por eso se perderon as relacións con Octagon. Eso parece que sí, ¿no? Si se foi canta pasta se lle deu, si realmente presionou para volver aquí a pretempada, quer dizer, hai demasiado oscurantismo e pouco dato como para que ahora poida ficharse e que todo es genial. A ver, pivot que buscábamos, non non? vai a pasar, a ver. Non parece, vamos. Non sei, o mellor está vendo vídeos de Huskic como un enfermo 24 horas e A ver se aprendo a pasar así. Claro. Quen sabe? Agora tira de 3, ou sea que... Bueno, vamos entonces co deste venres, e non vai ser co concerto, pero o partido contra Guipúzcoa, así como previa dicir que Guipúzcoa outra vez está como colista. Repetición do día marmota deste partido contra Cantabria, porque os dous somos os dos equipos que ocupan o descenso ahora mesmo, con 2 derrotas, e un Guipúzcoa que eso, perde primeiro 63-79 na casa contra Coruña. Un partido que está baja anotación, non baja anotación, sino increíblemente facendo ver os porcentaxes de 3 do Obra como unha fantasía. Ambos. Un de 22. Un de 22, carallo, Coruña? Coruña 7-25. Bueno, Más aceptable. non é maravilloso, pero... Sí. Máis dun 30. Pero, bueno, menos. un Guipúzcoa que está claro que non lle saíron as cousas aí. Non sei se este partido se puido ver, porque a verdad que non o vin un trozo Sí, de... sí que se pode, este sí que se puido ver. Pues non me coincidiu a Creo min. que sí. Pero bueno, vendo que xogaron onte con Estudiantes, un 93-88, sendo capaces de volver dun 22 abaixo no primeiro cuarto. E chegan a poñerse a 3 con unha tripla liberada para empatar a falta de 3 minutos, que fallan 2 triples liberadas, unha Nacho Varela e a outra non me acordo si foi Ansorregui ou quen foi, pero bueno, un equipo correoso, que a mí me deu a sensación de que se agarran, que baixo barro, non? que sabe baixar o barro. É verdad que Nacho Varela está moi acertado con 23 puntos, 8 de 14 en tiros e 5 rebotes, 4 asistencias. O sea, partido que non fixo aquí en toda a tempada, prácticamente, pero No. ou sin prácticamente. Xoga 27 minutos e eu creo que contra Coruña incluso máis, se non me equivoco, xoga 29, o sea, é claramente o base titular. E eles tiveron moi mala sorte que se les lesiona na pretempada un dos xogadores chamados a ser importantes que renovara, que era Sturup, e teñen que fichar a Magui así de medio temporeiro, bueno, non sei se vai quedar para toda a tempada ou non, pero bueno, teñen bastante pólvora con Terry e Magui nos coltos, o sea que o que máis nos pode preocupar, porque aquí todo xogador medianamente eléctrico chega e fai un destrozo na nosa defensa, ainda que presuntamente exteriormente deberíamos ser capaces de defender ben, non? E despois sí que por dentro son un equipo que a mí me dá un pouco de respeto, porque sí que teñen a Ignacio Rosa, que é a súa 20ª temporada, que parece que tiene que consolidarse na LEP, pero vai caendo entre equipos e nunca tal. Dito feito, 20-10 vai facer o venres. Seguramente. Pero despois teñen a Corsantia, un georgiano que eu me acordo de ver no Eurobasket, que ten moi boa pinta, un ala pivot que pode xogar tamén de 5 bastante potente, que de feito contra Coruña é o único que se salva con 15-6, que nun partido de 60 puntos not bad. E teñen o pivot de Castellón do ano pasado, que é moi físico, o sea, o pivot con venenos en GOM, e Javier Nicolau, que a min é unha debilidade. Cuidado, que sempre dixen que como cupo podía valer moi ben para cemento de calquera equipo. E un Ansorregui que contra esto se fai un partidazo que a mí me sorprendeu, sí, verdad? 16 puntos, 15 rebotes, como Aleiro, not bad. 15 rebotes, Balvin, perfecto, casi como obra nun partido. Sí. Entón, casi. Bueno, hai que ver un pouco como está. Eles entendo que tamén están un pouco presionados. Supoño que tampouco teñen un calendario moi malo, porque é verdad que empezar con Coruña, Estu e Obra a priori, non é... Bueno, ou seja, son derrotas aceptables, non como o noso. Exacto, eles van a estar un pouquiño, seguramente, liberados, menos tensionados, porque sí, estarán vendo que o seu calendario empezará a mellorar ahora e dicir, bueno, son derrotas que poden entrar dentro do normal, pero dicen, oye, que estamos xogando contra un equipo que é 0-2, que ao mellor contaban con ter un calendario moito máis complicado e isto lles dá un puntito de competitividade, así que a ver como será. Venres 8:30 e eu creo que é partido trampa. Moito. Todos son partidos trampas. Agora mesmo son todos trampas. Firmamos empate, competir sí. ben. Competir ben de dicir que o equipo de boas sensacións. O sea, ahora mesmo, que preferimos? Unha victoria dando moi malas sensacións ou unha derrota dando
boas sensacións Unha que o vitoria. equipo... Unha vitoria. Sí, mentalmente tres redotes. Hai que ganar dando asco. E logo xa se empeza a construir con eso. Xusto, hai que gañar. Hai que ganar dando asco, non hai que ganar, hai que ganar dando asco. O sea, hai que ganar e se dando asco mellor. Perfecto. Tú, eu vou dicir si crees que están tratando o tema da presión e destos resultados co psicólogo, que temos un psicólogo en plantilla, pero mellor hai que dicirlle co psicólogo que lles diga esa frase, hai que ganar dando asco, así que a xogar mal, pero ganar, como sea. Sí. O sea, anti-básquet. Total. Non nos gusta, pero sí. Dámoslle. Bueno, pues somos o Getafe Sí, Del furbo. del fútbol con del fútbol, manos, ¿no? del fútbol con manos. Furbo mano. Bueno, mencionar eso, que aparte do partido este que falábamos de Copa España debutando contra Oviedo, 21 ou 22 de outubro, xa están feitos os cuadros ata unha hipotética Final Four desta competición. Na segunda rolda, no caso de ganar a Oviedo, teríamos a un equipo de segunda FEP, que sería o Huesca ou Albacete, e despois en cuartos, a priori, Palencia. ou Palma, que son os dous primeira FEP que están aí, que se enfrontan entre eles en primeira rolda. Evitas a Coruña e evitas a Estu ata unha hipotética final, de feito, porque por abaixo na Final Four terías a Fuenla, Alicante e pouco máis. Palencia en que fecha Melilla media? Zamora. Palencia Serían cuartos. 7 de xaneiro. Mira, o cal lle viría Oh, obra 4 e 7. E xogarías ali, porque Xogas se ali. xoga no que quedou peor clasificado a tempada pasada, Ah, sí? que Palencia quedou detrás nosa en Liga regular, polo cual, sí, obra Pues xogaría xa, todo ata Final Four fora. 3 partidos fora. Buah. Mal polos desplazamentos, pero bueno, Bueno, claro, si te metes que temos que pasar 3 días en Valencia. Reis. Pasamos Reis en A Valencia. me parece moi xusto eso, Canto costa o roscón Sí, sí. en Valencia? Non, ahora, non, A ver, ahora, se- ahora. 0,20. Se a tortilla cuesta un 20, o roscón debe ser barato tamén. É injusto, Debería. porque te quedamos diante deles da Liga, se nos eliminaron no playoff, hai Sí. que permutar aí, Sí, a verdade é que é certo eso. Aí Pero non bueno, estiveron moi finos, a verdad. Moi males. bueno, que lle vamos facer? Que non estando Guile, eu non quero estar tantos días ali. Pedimos acreditación de prensa. Ah, bueno, falando Eu de creo, eso. creo que Canosa podemos entrar en todas estas de En España. todas xa. Sí, e na da NBA tamén. Chegas ao pabellón ali dos Celtics e dis, Medio, Prensa. pecho 3. bueno, hai que decir que oficialmente estamos acreditados, estamos moi contentos e gracias a todos os ointes que sodes parte de este éxito. ASMR, aplausos. No, eso non é Gracias sonido. Ah, O sea, eso son gestos. Bueno, ahora hai vídeo para algo, ¿no? claro. Pecho 3 para xordos. Para todo o mundo. Igual hai que facelo. Sí, hai que aprender un pouco tamén, porque eu non controlo, non manejo. Bueno, tes unha semana. O seguinte gravámoslo xa con linguaxe de Hai xestos. un curso do ACIS, En serio. de lenguaje de signos. Teño tempo libre. Tú tamén. Bueno, que máis será, como non? Podía ter máis. Bueno, xa, tranquilo. Como todo o mundo. Conseguimos despido, fácil, rápido para ti. Hoxe non tive moito tempo libre hasta vir aquí, Bueno. E vamos a comentar o xogador máis eléctrico deste partido, que está complicado. A ver, Está porque, madre mía, complicado. A ver, de memoria, David. teño que ver un pouco estadísticas. No. No. O xogador eléctrico non vai por estadísticas, non é o MVP. É o xogador máis eléctrico. Eu vou dicir... Pois vou dicir Westerman. Westerman. Sí. Fixo- Pareceme que fixo un Fixo moi bo partido, moi bo partido. pero non fixo partido eléctrico. Non é eléctrico. A ver, A ver, el eléctrico non é francés. Sacaron unha técnica, eso é bastante eléctrico. Vou dicir Barcelo. Barcelona era típico, tío. Bueno, pero o que hai, que se lle faga. Se foi o máis eléctrico, hai que dicirlo. Pois eu vou dicir Anderson. Probablemente foi o menos eléctrico. No, bastante eléctrico. Sí. Ah, por como tiño pelo. Claro. Eu vou non dicir Xa está empezando a crecer outra vez. vou non dicir toda a temporada. Ata que deixe de meter os dedos no enchufe. Vou non dicir toda a temporada. Salle cara a factura de luz a Anderson, porque se ten que planchar o pelo e todo. Menos mal que non está en Fuenlabrada. Bueno, ali non é tremendo eso. Estarán cobrando, sí, ¿no? Sí, porque ganan. agora sí, agora sí. Bueno, Gañaron, claro, igual que o ano pasado, que ganaban sin cobrar, por lo cual seguramente non estén cobrando. Todo en entradas para Bruce Esas son Springsteen. malas ideas pros equipos, eh. Ah, que se non pagamos xoga mellor. Son boas ideas pos equipos porque ganas. Sí. Son malas ideas pos xogadores. Raúl anotando, bueno, Cortar salarios. cortar salarios. Bueno, Simón, con que canción nos vas a deixar? Estás preparado para Sí. aderezar este momento obradoirista tan optimista? Sí, que encaixa xusto cos meus valores ou, digamos, o meu estilo de vida deste outono, digamos.
Destos 15 días que levamos de outono. E os que veñen próximamente. Vale. Que o lema, xa sabedes, prohibido divertirse. Obra está o levando a Por eso, rajatabla. ahora prohibido pasarlo ben. Se estivo, o verán foi moi divertido, o verán pasamos pipa todos, jaja, jiji, que divertido foi todo, jaja, que bien lo pasé. Pero, ahora como o verán, Ahora Hay hai que poñerse serio. hai que ponerse serios. Hai que baixar o barro. Prohibido exacto, barro, prohibido divertirse. Pois entón non podes ir ao concerto, tío. Sí, no, pero serio, sen pasarlo ben. Ah, vale. Sen pasarlo ben podo. O sea, aportando a comercio local, pero... Pero serio. Bueno, Capitol, comercio, sí, va, sí. Sí, é Sí, comercio non local. é unha franquicia, está ben. Sí. Non hai outras salas Capitol por aí. Sí. O sea, se houbera outra en Coruña, cancelar, cortar. Cortar aparte- Capitol. Cortar Capitol. E aparte unha salaza. O comprar. A verdade que unha salaza. Sí, Sí, sempre dicimos. Bueno, é a única. no fan. No fan. No fan, con o grupo como era, non me acordo xa. Declan Wells and the Decadent West. Sabes, teño un pouco vibra de King Lizard de Lizard And Wizard. Lizard Wizard. Nombre moi largo, complicado de trabalenguas. E teñen tanta discografía. Non creo. Non crees porque non conoces ninguna outra Yo canción. coñezo esa. Solo buscaches no fan en Spotify e colleches a primeira que salió. Coñecía a Carlos. Escutei outro día no coche con él. Sí. Correcto. Outro día non, onte. Non foi onte? Sí, foi onte. Para eu como recomendación Ou foi o fin, ou xoves. Foi Declan Welsh and the Decadent West. Un pouco tamén é a túa... Igual foi o teu xoves, lema. non? Eu creo que foi onte. Non sei. Foi onte, sí. Sí. Confirmamos. Porque senón non te acordarías desde o xoves desta canción. Entón, Sí, porque está... no momento puxen en Instagram, puxen like, para que se quede guardado e xa está. Bueno, pues sí, a mí é unha banda que me gusta bastante, así un pouco irreverente, pero... Irreverente. Irreverente. Ay, por favor. Gustan. 5 euros, por palabra. Por palabra nova, Cancelen podcast. cortar Carlos. No fan, tío, prohibido divertirse que é dunha canción de Las Petunias que tiene esa frase en bucle, prohibido divertirse. No fan. Bueno, pues nada. Pois Xa sabemos que a obra entonces non se vai divertir en Guipúzcoa porque Non van a estar nos deixa todos... repetirnos a nós. ¿Qué? Non nos deixa repetirnos a nós. Bueno, pero é que non queremos que eles se divertan tampouco. Queremos que estén todo o rato no chan tirándose por un balón 40 minutos, lucha grecorromana. Xogando feo, e gañar 2-0. Vale, ojalá. Vale doble, Si ganas Sí. 2-0 vale doble. Danche 2 victorias. Por deixar a cero o rival. Increíble. Está guai eso en básquet. Estaría guapo. Pois Bueno, pues no fan entonces. Bailonga aparte, ¿no? Un pouco. Sí, bueno, se puede bailar un pouco. Venga. No, pero divertirse. Yeah, I think I'm over it, honestly. Like, who even listens to guitar music anymore? I mean, it's technos. It's less than five. It's more like tribal. I went along in the gang again. I played the deck my turn. I think they really liked it. I never want to be left standing there alone with you again as you harass my ears with far-fetched tales of hedonistic sin. Seeing as after this the cruel test as you pour back fast into a cup. How dull your life must be if this is the kind of shit that you make up. You're no fun in a party. You're no fun at a party. You're no fun at a party. Está ben. Sí. Bueno, está moderadamente ben. Non o Está pasei ben escoitando, verdad, Exacto, pero bueno. moderadamente ben porque non se pode pasar ben escoitando. Bueno, vamos con... Mira, xa que a maioría de aficionados levan 2 días desquiciados polo foro, xa en propio SAR houve moita liberación de rabia e todo isto, vos deixar que teñades o voso momento, o voso Kit Kat. Así que benvidos ao Rajadoiro. A ver, A ver, hai un favorito. o chino. Hostia, o chino non era mala, Literalmente estiven vendo hoxe un pouquiño do partido repetido na Liga Plus porque quería escoitar o comentarista borracho. Guai, increíble. Non todo dixo no que era... Dixo que Anderson era brasileiro e que era compañero de selección de Marcelinho Huerta, o sea, perfecto. Nah, En serio dixo espectacular. eso? Prometido. Acredito. O sea, increíble. Wow. O sea, confundir a un sueco con un brasileiro, por exemplo. A ver, Anderson, Claro, aparte Denzel Anderson, claro, nome de brasileiro de toda a vida. xusto. E Diogo Brito o non me de podían encaixar, Tailandia. o non me podían encaixar, pero a ver, A ver, Denzel. tiñen nomes así moi Sí, en pode Sudamérica ser. poñen nomes anglosajones. Pero igual en vez de entonces, con Z, con C, sabes? Con sesedilla. Sí.
Algo así. Bueno, O sea, tú, para ti, Yahao Yu. Ese mismo. ¿Por qué? A ver, primero, porque é chino, Vale. o cual é importante. En este podcast apoyamos a xenofobia totalmente. Totalmente. Con China y con Francia. Nada, porque pareceume un gestitos moi queixica. Un pouco queixica para medir dos 23, tío, ¿no? moi Sí. queixica, tío. As caras se poñía de moita rabia. Xa como de quicio. A ver, a verdad, sorpréndeme que vayas por aí hoxe, estando Don Yasel. Pero Tú que, bancas pero que a Yasel un no pouquiño. banco eso, pero que Lolo Encinas despois na explicación na roda de prensa. Pero é unha excusita, O sea, tío. está moi ben. Pero é verdad, levan a España 24 horas, 48 horas. Pero me da igual, tío. Pois justamente non fagas esos putos xestos. Bueno, xa lle enseñarán que nos van facer e xa está. Bueno. No, tío, pero non é ensenarlle que non ten 10 anos, A ver, pero os biquiños ao aire. Quero dicir, a min o bailecito, dentro de tóqueche moitas narices porque te está facendo a ti, vale, banco. Acabas de ganar o partido, como quen celebra sacando bíceps ou que tal, simplemente que é máis mariachi, ¿no? Pero 0-3 e lanzarse biquiños agrada. Pelín... Bueno, ao mellor estaba moza ali, estamos aquí nos... E tivo un enganchón con Quintela tamén. Sí, eso é certo. Así que, a ver, é fácil, Ah, no, teño outro rajadoiro. Ah, pois quedo meu con Yasser, entón. Venga, de ser para ti. Veña. Jódeme decir esto, porque sabes Vai que ser non classic. No, o sea, non é un xogador, entonces é non classic. Ah, bueno. Pero teño que decirlo, e isto me jode moito porque sabes que son defensor del, pero Héctor Galán, rajadoiro. Porque non fichou a Pablo Hernández cando quedou libre, fichou no Granada e de non ter, xa ni siquiera de ter xogado con nós, de non ter xogado con eles non nos terían ganado. O sea, era unha fichaxe clara de temporero para un mes, para facer un parche aí, sendo un xogador que me gusta, 0. Pero Bueno, é de aquí, ¿no? 7 puntos, sí, é de aquí. O sea, un tío que a priori, si pos un contrato encima da mesa de 1 ou 2 Vai meses vir aquí, vai vir encantado a priori. 7 puntos, 7 rebotes. E que seguramente sin él non... Bueno, primeiro Granada iría... Bueno, Granada sí. Dixeches 2 veces Granada. Dixen Granada por Yasel, porque está cedido por Granada, entón Xusto. quedeime con eso. Pero Cantabria non tería gañado, porque tería un xogador menos todavía de rotación exterior. Sabes como dá pena? Que cando Héctor Galán vexa que o puxemos no rajadoiro non vai entender por que foi. Por que non? Non nos vai escoitar igual. Ah, vai chegar ata Héctor Galán e vai cortar aí a... No, cando poñamos en Kisa no Insta ou así. Ah, sabes? bueno. Igual que poñer entre paréntesis, escoitar Escoitar episodio para entender. Oye, minuto, hora e 6 minutos. Che bastante gracioso que Héctor, mira esto. Héctor, son dos teus maiores fans, bat. Fichar e cortar Pablo Hernández. O sea, ese era o movimento. Solo para un día. Sí, fichar, cortar. Era para que non xogar este partido e xa está. É como Básicamente. cando chegan de alta na Seguridade Social solo para traballar ese día, sabes? O objetivo de Simón para ter máis tempo libre. Xusto. Fichar, Sí, a mí cortar. me encanta que me contraten por o viernes, me den de baixo o fin de semana para non pagarme, me contraten o lunes. Is my passion. No fan. Non fan. No fan. Bueno, Fin de semana del paro. rajadoiro de Lolo Encinas, vou decir, que deixamos de facer esta sección, pero creo que sexa o entrenador número 17, sí ou sí. Vale. Sí, Igual pode volver o das... bastante ben, Quedou Sí. moi ben, Sí, moi no, claro, moi ben, moi Fernando. ben. A ver, está moi ben isto de ir a rodas de prensa porque vamos a poder ponderar moito mellor os adestradores rivais para ver se rajamos ou non. Sí, Pouca xente, Na roda de prensa post sí. sábado 10 da noite. A xente Pero na teña de, fame. na de Lolo Encinas moi pouco. Sí, Éramos aí 3 gatos. literal. Éramos 4, de feito. Éramos 3 medios. 4. 3 medios. 4. Medios 3. No? Éramos catro. 5, éramos Catro. 5, éramos 5. 4. Non había outro chico máis, Medios puri. Estaba o chico de aquí e o chico de aquí. Por eso, 4. E nós, que somos 3. Tío propio. Ah, pero... Vale, pois sí. Bien. Simón, sección Foro CB quedouche algo no tinteiro? Sí, aí saquei un par de cousiñas. A Xa que volvín a entrar para desquiciarme un pouco. Contanos aí antes de que vayamos coas preguntas dos aficionados que hoxe nos masacraron, pero Vale. bueno, xa fomos resolvendo a maioría. Estos gracias a Dios. gustanme porque son pre-partido. Creo que un xa sei calle. Zachary Fox. Sí. No sé qué pecado hemos cometido los obradoristas, pero Dios, dándose un respiro y no nos hagas hoy una faena. Spoiler, Dios estaba desconectado ese día. Había outra cosa que atender. Luego pongo a treta blanco. Si en el obra queréis un trencitas, estos traen varios. Esperemos que no nos pongan problemas. Vamos obra por ellos. Spoiler, Yasel Aparte, gústame que son la misma captura os dous. Van seguidos. Van seguidos. Sí, sí, muy bien. proféticos,
Logo o de ADP que dixen antes, con que pouco se enciende SAR, un parcial de 5-0 perdido por 14 contra Cantabria en SAR, para lo que hemos quedado. Logo, bueno, outro de Zachary Fox, me fixo gracia. Si somos listos, largamos el entrenador ahora, sin miramientos, el director deportivo y empezar de nuevo. Un pouco agresivo jornada 2, ¿no? Sí. Alguén que non lle sentou ben isto, eh? No. La verdad é que aficionados cortar, E logo, para min o ganador, quen si no, Don Miguel Rufino. MVP del foro. Nos vamos a plata tú, estoy orgasmizando. Vale. A ver, Moi ben, a ver se se mantén esta tempada a sección. Si Vale, somos moi ben. máis abonados en Levouro que en ACB, en En Le Plata é campeón SAR. quedas nos pequeno estadio. Porque SAR cando quedamos ten 5.000 que? 6.000. 6.000 chega. E somos 4.000 e pouco, non? Sí. 4.000 algo. Non sabemos 4.000 exatamente os raspados, datos. non? Sí. Pasamos de Que, 4.000. por certo, pasamos lista o sábado e tarxeta amarela a varios aficionados, Sí. 3.925. Eu fun. Está ben, Bueno, non era Vale, que mo di a min. Está moi ben, Eu cheguei. Hai que ir todos. Pero, Renqueante, pero cheguei. Sí. Estás fastidiado. Uf. ya está, ben. Non sei a que me recordas con esas gafas. Agora cambiei para responder as preguntas dos aficionados. Antes É como estou, rodas de prensa. Pero é que me recordas Oiches, alguén. antes vinchas medio de lado, pero así de frente quedas Está igual, guai, sí. Sí. E además recordas Quedanche ben alguén. as dúas, O sea, que eh. hai alguén famoso. Tes cara de Lo gafas, famoso. Sí. Home, claro, porque non me va a recordar a un tipo que vin antes no Orreo, sabes? Claramente. Bien. Vamos coas preguntas, entón, aparte desta. Cortitas e el pie. Sí. A verdade é que a xente como é, cortar aficionados. Cal é o objetivo real tras este inicio? Xa o dixemos. mismo que antes de empezar a temporada. Solo que quedando Proyecto a en vez largo de plazo, quedándose un terceiro. moi difícil. Ascenso directo, que xa non contábamos con él, e sería un milagro. Pois playoff, O o tú mellor estás pensando posible. na 26-27 un pouco. No, a ver, esta temporada que xogala e intentar ganar todos os partidos que quedan. Entón, Vale, ascendemos se directos. ganas todos os que quedan, ascendes. Claro. Da igual. Pues, Podemos perder Copa España, incluso. Podemos decir No, tirar un pero partido de refírme, Copa o España. objetivo obviamente es intentar subir directo, pero xa sabíamos antes de empezar que por plantilla será moi complicado. Pues nada, quedar no playoff o mellor posible para ter na liga, para ter un playoff, un rival de playoff relativamente asequible para xogar a ruleta a Final Four e ver que pasa. Pues Ese ben. objetivo Ese- é que o equipo sepa o que xoga Epi sen cambiar demasiados mimbres igual a temporada que ven para ter xa unha base sólida no que ven ou dentro de 2 ou cando se pode. O falábamos ao medio de temporada, non firma subir en 4 anos. Eu sí, Home, claro, sí. Pois xa está. Pero que vayan calma. avisando de que en 4, pois senón a xente na xornada 8 Sí, eu paso mo ben en primeira E fase. aparte, tío, aseguras A que en 4 Salvo, anos pues está. non me gusta la Liga Plus, el resto. Joder, macho. e non che gustou o partido do outro día. No, tampouco, pero a ver. Quer decir, a min a Liga en sí mesma gústame. Podemos intentar mellorar un pouco o rendemento e aínda que non se ascenda, polo menos que se disfrute, que eu creo que eso Queredes pa que min- todos os anos perdamos o último partido da Final Four de un xogando moi ben eso- e con boas sensacións? psicolóxicamente Eso- o verán é de non divertirse, Pero se para non che odiar, pasa pero eso. para non odiar o equipo. No digo. fan in the summer. Sí. No fan. Tú que te recuperas fácil, pero para os que somos de leválo dentro, cuidado. Non me recupero fácil, bueno. Depende de que. Depende para qué, ¿no? Vale, Dios. Vamos primeiro coas depresivas e depois deixo para deixar un bo final de boca. Creedes que é o peor partido que se viu nos últimos 15 anos en SAR? No. No. O Valladolid de Copa. Ese ganouse. Sí, pero foi moitísimo peor. A primeira, bueno, moitísimo. Uf, no, Estamos- foi estamos terrible. Nun escalón do sótano, baixo. A ver, eu teño visto partidos Eu en creo ACB dolorosos. No, eu creo que este partido é máis o contexto que o partido en sí. O partido é moi malo, pero bueno, houve cosas peores. Eu creo que O mellor por contexto sí que é o peor. Por contexto, por sí. contexto pode Empezar ser. unha Un partido liga de Copa co proxecto España, que traes. que estabas fatal, sin adestrador. Pero o último ano de ACB. É dicir, eu para min é o contexto. E o proxecto- porque o de Valladolid é entendible, é un momento xusto de cambio de 3 entrenadores, Sí. Equipo totalmente en barrena. Aquí traes un proxecto ambicioso a nivel económico. Xornada na dúas, segunda non pode estar división, desquiciado. xornada dúas, se perches os dos partidos, claro, eso sí, pero E foi moi malo. foi moi malo, E pero foi para mí moi non é top 3 peores igual, en xeguera, dos que vino. Bueno, de nivel pode que no, de dramatismo igual sí. Claro, ¿no? que son Vale, cosas sí. diferentes. Y bueno, hilado con esto, que preguntamos mesmo tamén, bueno, esta pregunta é un pouco complicada, ¿no? Recuerdo... Non a respondemos. No, eu a non ver, respondo é que preguntas non me- complicadas. no, porque Si un tren va a no. 50 por hora, digo... Sí, empeza algo así. Si recordamos algún obradoiro desde 2009 que parezca que este menos traballado, menos ensamblado a principio de tempada. Eu son máis neofan, non chego hasta aí. Vos que decides? Eu que sei. Ostras, que o ano pasado tampouco estamos moi ben No, traballados. O ano pasado
Fala o de feito Gonzalo nunha entrevista que deu que a tupla, digamos que de Moncho, Gonzalo e Víctor con José Luis funcionaba moi ben. Cuarteto de corda. Sí, funcionaba moi ben. Cando marcha José Luis, vaise todo o carallo. No, a ver, sí que dá a sensación, eu creo que en ACB están máis traballados, pero tamén porque probablemente teñas xogadores con, bueno, pues ao mellor moito, isto pasa como en outros deportes, no? Que non hai tanta diferencia entre os xogadores de primeira FEB e ACB, máis alá de, pues igual que en tenis pasa con mentalidade, aquí ao mellor son xogadores que son máis fáciles de que che asuman e empapen de conceptos, de que rapidamente collen as túas ideas e se adapten, ao mellor non é tanto por talento, sino por ese plus, ¿no? De IQ e un pouco todo isto, pero e Moncho tiña pinta de ser super metódico e ao mellor, bueno, pues non permitía que chegaran tan deslavazados e tamén era un tío que se che cruzaba o cable e Moncho, cortar barrueta é cortar barrueta. Moncho tiña pinta de que prevía divertirse. Sí, non fam. Sí, bueno, que está bien porque é un traballo, ¿no? Pero gusta que sonríe, porque a pregunta é porque todos como decía don Cristiano Ronaldo, a mí lo de besitos e abracitos. Encántame que tú te ibas a parafrasear a Cristiano Ronaldo e o Andrés Montes porque todos os jugones sonríen igual, pero os dous podcasts, un pouco chocando. Chocan, Sí. Además, os dous calvos. Eu noutro momento da miña vida, fai 2 semanas, sería ese, pero agora soy este. Ahora no Cristiano. fan. Non fan. No besitos ni abrasitos. Bueno, a pregunta é sempre, que eu creo que sí, se sabedes, pese a cometer no rajadoiro, queda crédito en Héctor Galán como director deportivo? Sí, pero, o sea, vou poñer o primeiro. Sí, pero estás acabando. Creo, jornada 2. Non é por jornada. Quer dizer, o traballo de Galán non é por eso. Eu, para min, agora, realmente... Non cobra por jornadas. Non funciona así. Pero creo que agora sí que lle toca a él, e creo que non lle toca a Epi, nin lle toca a Raúl, reivindicarse. É dicir, tes unha plaza de extra libre, é un tío que trouxo moitos melóns a Oviedo que saíron ben, xogadores que agora, por exemplo, como Spite, que están a CB, podes traerte desde un base a un 4 ou un 5. Tes que peinar o mercado, darlle un margen, ¿no? Eu creo que a mellor hai que esperar 3-4 semanas a que... Non a fichar, pero a fichar ese xogador. Quer dizer, non hai que precipitarse, xa falamos. Pero mira, se era moi difícil ascender directo e non vamos a ascender directos, calma. E o mellor sí que facer o que a longo prazo che vai a dar máis equilibrio ou o mellor un salto de nivel na plantilla. Pero creo que lle toca fichar a él, porque a sensación que temos é que ano pasado o equipo foi feito un pouco así a salta de mata, con un pouco de caprichos por fichar, e este ano parece un equipo moi feito por Epi, ¿no? De quiero este tipo, quiero este tipo, quiero este tipo. Quero a Huskic, por exemplo. Claro, pode quedarse Quintera porque xa coñezo, quero a Lundvis, quero a Barrueta. Bueno, Quintera tiña contrato, si o que da igual. Sí, pero bueno, pero igualmente dando vista, sabes, quero dicir que o mellor cortar, ¿no? Pode quedar Barcelo porque é buenísimo. Efectivamente, pero bueno, que non hai moita fichaxe del... Entón, eu creo que ahora é un momento de Galán de dar un paso adiante. Si lle deixa, claro, eso tampouco sabemos como está o tema, pero bueno, xusto. Creo que visto como está o equipo, eu creo que ahora é o que toca. E en base a eso, nos din, por favor, cando imos ter un base ou un combo jugón? Carlos leva pedindo iso 2 anos. Eu estou obsesionado con Wintering, que era Wintering. En concreto. Está facendo uns numerazos que se en Palencia. Que se cable e decir... Sí, vou ir ao banco ca cartilla, sácame os dineros. E vou estar con maletín, Raúl. E logo vas facer como axudante de Lolo... Mamá. De Lolo Encinas e vas coller o coche e vas a ir ata Palencia para recollelo. Buah. Vamos, aparecemos en Palencia co coche e dicimos, mira, dixéronos que a Pablo viñeron a buscar en coche, vemos a por Wintering. Sí, tamén che quedan ben. Sí. Soy gafogénico. Génico. Vamos a deixar que eres génico. Multigénico. Con trisomías, ¿no? A veces. Bien. E sí que é certo que eu creo que o que dicimos, ao mellor esa fichaxe é importante, pode esperar un pouco, pero o temporeiro ten que chegar xa. E é raro que un equipo como Obra estés non atopando nada cando estamos vendo outros equipos da Liga. Esto, que ante a baixa de Filipovic, que era corta, se move e ficha ahora 2 meses a Hansel Atencia. Alicante xa atopou tamén sustituto para Brad Davison en menos dunha semana, e o propio Cantabria se move con Pablo Hernández en canto se lesiona Alderete 3 días despois. Creo que urxe, e creo que esta semana debería haber mínimo un nome sobre... Polo menos, un par de nomes que sone a algo, que son... Sí, claro. Alguna cousa, Mo Herman. Estive mirando polo meme, 38 anos, está fora, cancelado. Fuerísima. 37, pero creo que non é o que necesitamos ahora mismo. Sí, eu creo, Mormon. Sí.
Ah? A A Mormon ou a Moerman? A Mormon, sí. A Mormon. Bueno, increíble. En paz descanse. Combo 1-2 Mormon. Eu creo que Kyle Guy, que acaba de firmar un contrato de 10 días, en canto se acabe ese contrato de 10 días. Kyle Guy. Sí, saiu do retiro. Que O dices? sea, Kyle Guy fixo o mesmo momento que Brad Davison, irse a unha universidade para sí? solucionar a vida, cando estaba xogando nivel Euroliga e casi NBA. Pero dixo, ali paganlle burradas, paga non? unha burrada por adestrador. O sea, entendo que... Ala, matouse. Caos. O sea, escoito falar de burradas de pasta e ponse nervioso. Sí. Dinero. Sí, pues O sea, pagan pagan moitísimo. moitísimo, ¿no? Pagan moitísimo. O sea, supoño- igual vai para estar un ano ou dous e volver a xogar ao baloncesto. No, seguramente no. Que Xa quedas se te ali. metes nun staff e che mete moita pasta, tú te conta que os americanos en parte son un perfil un pouco especial de xente que lles costa moito adaptarse a eles Europa parece algo moi exótico, sabes? Que moita xente ven aquí e dice, va, non me adapto a esto. Van por la calle andando. Ah, que burrada eso, Tamén pensan iso, Sí, sabes? sí, non hai xente con fentanilo tirada, non te Sí, disparan, son todo co- rarísimo. son cosas raras, este eh. continente. Sí, pero Calga, estaría ben. Estas non son para ti. Pero Tengo que dicirche. a lente gusta bastante, A lente é chula, sí. Málame. Pero estas son de David, eu vexo máis a David con esa. Clásico. Bueno, que? Quédanos a última, Veña. que era que non fixemos a semana anterior. Porras para ascenso, playoff, descenso, equipo revelación, MVP, e xa con 2 semanas de pistas. Boa. MVP facilísimo, MVP. Vas ya sei decir, lo obvio. Yasel, pero. E vai aparecer cunha gorra recibindo o título de MVP que poña Bold Online. Pois eu vou dicir Non vou Granger. Granger. Sin mollarte moito, non? Sí. Está bien, aí, fácil. Previo divertirse. Cortita e el Nin nas prediccións. Pero sí que vas a decir Wintering. Pegache moitísimo. A ver, a Winter y cambio, sí. Wintering. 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 Mi debilidad. Quédame eu con Granger, entón. Hostia, que está guapísima lente esta, Gustouche. Vou dicir Kevin Larsen. Kevin Larsen. É que creo que vai Alicante facer Sí, Alicante, sí, vai preguntar. E encima con menos bolas para Davison, pues perfecto. Non me gusta Non nada vai xogar de Kevin dous, Larsen. Kevin No, Larsen. pero a nivel numérico é moi fácil Sí, pero que non me gusta. Xa, pero non dan o MVP porque che guste a ti. Pero que a mí non me gusta. Vale, perfecto, pues no. Equipo revelación. Pues agora vou dicir justamente Cantabria. Cantabria. Figui Mallorca, Si dura este chaval. que lle gañou de unha Menorca. A ver, o fácil é decir Zamora. Enamora. Pero vou dicir Oviedo. Oviedo? Sí. Ah, bueno. Está ben. Con ese pabellón van a tirar para arriba. Para arriba. A ver, Bien, fixeron equipos por unha que volta. descenden, Melilla. Sí. vale? E o... Hai outro máis. Palma. CB descansa. CB descansa. Sí, Palma, veña. Sí, Aí eu creo que sí. Non arriesgamos nada aí, No, ahora non nos mollamos moito, pero parecen o millón puntito por debaixo. E ascenso directo? Estudiantes. Vou dicir Leima. Has decir Leima? Sí, para Crees non- que vai subir? Para non repetir. No, eu diría estudiantes, pero bueno, Leima ten un equipo. Digo Palencia. Estudiantes. A ver, Eu creo que diría estudiantes. Sí. Eu creo que esta vez sí. E de segundo ao quinto? En orden. Sí. Leima. Vou dicir nos. Carallo. Cuidado, Sí, estou confiando. Non arriscaches con Melilla e tal, pero aquí... En que orden poño estes dous? Que dous? Tes claros os outros dous? Tes claros os outros dous? Un vai ser Palencia. Vale. Vou poñer a Palencia. E vou poñer de quinto a Alicante. Vale. Eu máis ou menos... Bueno, sin ahora non ten a Mormon. Da igual. Mellor. Quinto Alicante. Equilibra a plantilla. Tes razón. E ten libre unha ficha de extra. Correcto. Cuidado, Non cobra pouco este delincuente. Primeiro es tú, Coruña, Palencia, Obra e Menorca. Joder. No, creo que Menorca non vai a... Baixou os Estaba entre Menorca e Guipúzcoa, pero vou dicir Menorca. É mellor equipo Alicante, penso eu. Decir Guipúzcoa. Así, totalmente outsider. Os dous colistas van se meter entre os 5 primeiros. Veña! Claro, totalmente outsider. Es tu Palencia, Coruña, Obra Guipúzcoa. Veña. O meu de xogar, un pouco como Yasel. Yandel. Aliento Buah, podemos amante. decir Yasel en vez de Yandel a partir de ahora. Yandel ¿Qué en pasa, vez de Yasel? O Yastel.
Bien, con esto Estamos ready. estamos totalmente acreditados. Déxame probarme a min tamén as de Simón, por favor. Estas. No, A as verdade- das ahora postas. A verdade é que están todo. É que teño moita curiosidade. Podeme poñer eu aquelas dali? Sí, claro. Para cando empeces a andar en bici. Eu andaba en bici, pero pouco. Bueno, Buah, eu, a verdade, Está malente tamén, Vas todo motorizado con isto. Uf, non, esas non te quedan moi ben. Simón, É que me gustan moito as intele- lentes claras, Sabes o peor? Que pareces intelectual, polo cual non che pega. Eres a imaxe do podcast. Bueno, nada, despedímonos ata a semana que ven. Sí, Presuntamente. moito probable. Sí, ¿no? Sí. Moito probable. Ahora, Moito ahora probable. que Simón o van a cortar do traballo, pues podemos quedar toda a semana xa. Sí. Eres a gran lacra para acreditar Ojalá podcast. me votaran, Nah, tranquilo, que vou difundir un rumor de que Simón realmente non va a trabajar, tiene un hermano gemelo. Cortar. Nada, dar as gracias outra vez a Óptica Tábora por invitarnos aquí. Eu creo que nos vamos a quedar a gravar aquí xa para sempre. Mala decisión ternos invitado. O do colchón non era broma. E invitámosvos a todos a que veñades a coñecer, aparte patrocinador da obra, aparte do podcast, así que nada, estamos en boas manos, topísimo. en vos ollos. En vos ollos, estamos en vos ollos. Efectivamente. En boa vista. Nada, escoitamos a semana que ven, esperemos que con primeira vitoria xa no Casilleiro, ¿no? E iso que Guipúzcoa ten que ir para arriba, pois é unha miña porra, así que a ver como se dá todo, pero bueno, Un dos dous vai empezar con 0-3. un placer, que cunda o optimismo e beixiños Podemos para facer todos. así. Beixiños. Beixiños. Beixiños.